Pontevedra, vicepresidenta da Sala Ejecutiva de en nome de toda a familia, Cristina Reis, en nome de todos os que traballamos en Pontevedra, señoras e señores. Vou ser moi breve, porque o importante non son as palabras, senón as imaxes que a seguido imos ver. Esta exposición debe ser interpretada, ante todo, en función do que é o arquivo gráfico do Museo de Pontevedra. Numéricamente, en toda a probabilidade, o máis importante existente en Galicia. É un arquivo que está a disposición de todos e que o museo se encarga sistemáticamente de difundir, unhas veces mediante publicacións, outras con exposicións ou cedendo para iniciativas dispares feitas fora do noso ámbito específico. É unha exposición tamén que debe ser entendida, como dicían, desde múltiples puntos de vista. Por un lado, entendan que é unha homenaxe a un importantísimo fotógrafo que marcou época e que creou escola, Rafa Vázquez. O seu neto, que continúa esa saga familiar, está aquí entre nós. É unha exposición que non resultou fácil concretar. Pensen que o arquivo dos tres Vázquez é globalmente considerado, numéricamente considerado, o máis importante conxunto de fotografías incorporado ao arquivo gráfico do Museo de Pontevedra ao longo da súa historia. É unha historia xa máis que secular, porque ainda que o museo non ten 100 anos, o museo é o herdeiro da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra. Non foi fácil facer esta mostra. Pense que para estas 2 décadas acortadas tiveron que traballar sobre todo Cristina Reis con aproximadamente 75.000 negativos. Isto dá idea da envergadura desta mostra. Unha mostra que para os pontevedreses ten unha significación especial, pero tamén nos gustaría que tivese esa significación para os profesionais da fotografía e para todos cantos que cheguen a visitarla, porque recolle unha etapa simbólica da vida pontevedresa, anos 50, 60, uns anos nos que Pontevedra coñece un importantísimo desenvolvemento e uns anos tamén nos que o Museo de Pontevedra, en paralelo con esa expansión da cidade, conoce tamén un momento de esplendor. Nos anos 50, primeira das décadas da exposición, supoñen a ampliación do edificio Castro Monteagudo e nos anos 60 a construcción do edificio Fernández López. Remato deixando constancia da satisfacción como director pola materialización desta exposición, coa que quero felicitar a todos cantos a fixeron posible. Por suposto que, ante todo, o seu impecable traballo, a Reis Camiña e a Cristina Echar, pero tamén ao equipo responsable de montaxe, as persoas que se ocuparon da comunicación e a todos